se me olvidó. Máis ou menos, non me falta que... Xa, pero o fardo despois ten que quedar bonito ben feito ali. Aí está. Que se mira foxer así. E iso é importante, esta última tal. Vale, está. Íbamos a todas, eu iba a todas por aí, pois iba a Porriño, iba a Tui, iba a Redondela. E as feiras, íbamos a Redondela, íbamos a Poentereas, a Salceda, e a Tui, e vai nada, a Redondela, vai nada, e a Porriño. Eu iba os lunes a Sabarís, martes ao Porriño, miércoles Moaña, jueves Tui, viernes ás Neves, sábado a Pontareas, e Redondela si cuadraba o domingo, se cuadraba calquer outro día, pois deixabas de ir a outra feira e ibas sempre a Redondela porque nós tiñamos tamén terceiras xeracións de comprarnos. E a Poentereas era os sábados, os fins de mes, principalmente. E en Tui era todos os jueves. Así, era o que vendían as de cans. Retales, de telas tamén. Telas, Claro. sí. Sí, de todo, toallas, vendía de todo. Vendían, Sí. de todo, sí. Sí. E facíamos o que podíamos. Primeiro empezamos con 4 trapos, despois foi aumentando a cousa e xa era máis grande. Empecei de nena pois no Brán, cando o cole pois tiñamos as vacacións, pois eu iba con miña nai a axudarlle porque había que pois que acarrexar as tarimas que eran de madeira que estaban en distintas casas en distintos sitios e todo iso. Entón pois axudaba. Xa hai moitos anos, porque xa andaba a miña nai nas feiras, non, nas romerías e festas. E cando empecé a feira, xa foi que nos rastro de todo. Porque primeiro era Aurelia, a de Fortes, que conociades, Carme da Carreira. Naceume, tuve unha cría e fume á feira. E fume á feira e anduve por aí con todo, andábamos moito de cans. Era moita xente. Miña nai dedicábase a iso, miña nai xa hai moitos anos, falleceu, pero ela empezou con iso tamén. Ela andaba con rosquillas. E despois, detrás de miña nai, foi miña irmá máis bella que vivía en Arnoso, en Poentereas, tamén xa falleceu. Eu traballei no matadeiro, onde traballaba o marido, traballei en Celtia, porque eu traballei sempre. Non me gusta estar na casa a tenta solo do marido. Eu quero sair a traballar. Consuelo, a irmá, esa eran as que iban antes. Despois, entonces, empezou o Lolo do Coto, que echaban o Lolo do Coto, que era de arriba, empecé eu, empezou, non sei quen empezou máis, empezaron as cuantas personas, non fallamos e logo as cape todas, porque esas outras cargaban moito, porque iban, cando era cosa da chapa, traían chapa,
Eu nunca collín, nunca mirei a chapa diante de mí, nunca mirei. Eu recordo a seña Consuelo, como dice mamá, a seña Consuelo, a seña Aurelia, eses, cando andaban dicía, nós traemos café, nós traemos unhas chapas, porque eso non nos dá nada. Pero a mamá sempre tuvo medo, fai como a filla saliu a ela. Iba ás neves, nas neves era onde había o tal, que te collían algo de estrapelo, non? A mí non me colleron moito porque eu era unha médica. Traían yo as nieves. Elas nunca foron a comprar as cousas, sabes? En Portugal si compraban, viñan para cá, e traían eu mellor un paquetiño de café para traer así para casa, non para gañar unha peseta, sabes? Pero elas compraban moitísimas alfombra de charramandeiras estampadas. Bueno, iban daqui, iba mamá, levaba moitísimas así de encarga e así para eles. Eu era moi medicas, pero algunhas como a min cargaban. Pero eu, logo entón xa non falo grande, e iba facendo un hueco e metendo 1 kilo de café. E iba facendo outro hueco e outro kilo de café. E iba facendo outro, ao mellor hasta 5 kilos. Mais aí xa non pasaba porque tiña moito medo. E como a min, outras. A irmán de Consuelo de Campos, que eran as 2 irmáns, Consuelo máis Carme. Consuelo traía, pero Carme tampouco non quería chapa. E eu nunca traía nin chapa, nin café, nin nada desas cousas. Tiñamos que botar os faros arriba do coche, a altura a cara. E logo, a veces non botaba baixo a Guardia Civil, e desatalos a mirar que levaban. Cantas veces nos falou iso. Bueno, eu, como non, a mí levaronme pouco porque eu non, xa tiña medo, era medicas. Para iso, tiña medo. Algún día non iban a feira, por exemplo, o lunes non iban. O único que lle tocara un 14 ou un primeiro ou así. Se non iban, entón iban a Vigo e compraban lá dos Alonsos. Iban os albacéns. Sí, Existían os albacéns en Vigo sí, que xa te vendían. sí. E Claro, depois mas os portugueses tamén lle vendían, Nós comprábamos moito as tales que estou falando, que íbamos todas, Ali por debaixo era a calle Pizarro, Tejidos Joselí, chamábase así. E despois moito antes estaba no Paseo de Alfonso Almacenes Alonso, que era don Víctor, que casara en Puentareas, era don Adolfo e don Antonio. Si comprábamos en Vigo era onde comprábamos, en varios sitios, por aí. Eu ainda comprei a xente de Alicante, comprei para máis tarde. E despois un señor moi bueno, casara en Puentareas, entonces a mamá, despois estuvera enferma, e acolleranlle dese tal género de sábanas que viña de Portugal, sabes? Pobriño, como se fora pai de mamá. Foi ele, porque despois subastábanos en Pontevedra, sabes? Iba xente e compraba, claro, os guardias xa levaban o millón para eles, para as mulleres habilidosas dos guardias civiles, e diso, do que lle collían as incautas. E despois, antes foi ele a declarar que non, que non era portugués, que lle compraran no almacén a ele e tal. Así sempre se lle quixo moito. Pero niso, de cando foi diso, había unha guardia no Porriño, que lle chamaban o Jau-Jau, pero vos non conocestes. Que daquela collían género a taza, e chamaban, viñan, e mandabanche, poñame estes metros, xa non podía dicir nada, que lles tiñan que dar. Entonces viñan e se lle dicías, ai, por Dios, non me leve tanto, 1 metro máis. Ai, por Dios, non me leve tanto, que non temos nada, que non ten. Outro máis. Hasta que tiñas que parar de falar. Porque se non parabas, levache a peza toda. Ese era no Porriño, pero era dese género das neves. Pero, por exemplo, iso tal, pasaba no Porriño. Iso de roubacho a ti tamén, era roubado.
Para facer vestidos, Pois para facer, claro. faldas, chaquetas, de todo, facían de todo. Hasta as bragas facían, cando éramos nós pequenas, non se compraban as bragas, facíanas unha modista que viña. E camisetas e combinacións, todo iso facía unha modista que viña a casa. Antes facíanse as sábanas, facíanse almodóns, facíanse telas, facíanse mandiles, facíanse vestidos, facíanse de todo. Agora non se fai nada. Agora as telas solamente son unha cousa especial, porque senón facíanse manteles de cuadros, chamaban de cuadros, de bichío, de eso, todo, de todo. Facíanse antes, hasta se facían as rajas, pero agora xa non hai deso, agora hai tancas. Normal. E despois non tiñan que levar as cousas ao porriño, non ten fazer un carro de 4 rodas, e levaba o carro de rodas para abaixo e arredentaba co carro para traer o barril abaixo, arredentada. Agora sí que xa menos mal, porque agora xa teñen, o mellor xa a mercancía teñen xa elas cargadiña na casa, pero antes era un martirio, madre mía. Eu pouco tempo fun, pero levábanos unha persona dali de Julán que tiña un furgonciño, e íbamos de cancha e íbamos xuntas, éramos 3 ou 4, sí, dese detalhe. Porque mamá iba, a feira iba nun camión, e a mercancía iba arriba, e elas iban abaixo nun camión, era os rusos, non sei como lle chamaban aquel coche, non sei como lle chamaban. Eran os rusos. Os rusos. Así arriba, así que hasta tiñan as balderiñas e botaban dentro, hasta tenían pobriños de jaliñas, os cabritiños atadiños polas pernas que daban unha peniña así ali, así todo para arriba. Hasta unha vez que hai unha señora que chamaba a señora Carmen Castro, caí de un fardo en riba desde o camión e quedou inútil, non pudo traballar máis. Ai, os horarios tiñamos que marchar. Por marchar, tiñamos que marchar ás 7 da mañán. E logo, á tarde, a hora que quedara, ao mellor ás 3 ou ás 4, chegabas a casa a comer. É que marchaban moi de madrugada e viñan casi a noite. Tiñan que recoller, levaban un fardo, escataban con unhas cordas que levaban un traballo. Que traballiño levaban? E despois Mondariz, era os domingos, e igual, toda por esas parroquias de Mondariz, de Jarjamala, bueno, non me acordo agora, de Río Frío, todo por ali. Tamén vendíase moitísimo os domingos, entón dicía mamá, ir a Mondariz, iba mal o meu home nun 600, mira ti que carga podíamos levar. Pois era Esther, que era unha prima dela, vendeu sempre o mismo que ela, Consuelo, que tamén vendía o mismo, miña nai e Maruja. E elas, ao principio, tiñan un furgón pas 4. Cando levaban pouca mercancía, iban as 4 nese furgón a ca súa mercancía e iban a feira. Logo había martes que era o mercado. Había miércoles que había en Cerceda. Había jueves que había en Tui. Se quería podía ir toda a semana, pero eu non iba toda a semana. Iba despois, cando esta vin máis tarde, conducía ela, entón íbamos por aí a todas, hasta íbamos a Cangas. A Cangas non a Moaña, e a Redondela e a Arcade, por aí todo, entón casi íbamos toda a semana. Fui unha das primeiras mulleres que conducía un furgón grande na feira. Entón, pois, os zamoranos e todos os compañeiros, como era nova, tiña 19 anos, e iba cun furgón enorme, ao principio xa apartaban todos, pero axudaban a aparcar e todo iso, moi ben. Eu fun bastantes veces con miña sogra a levar a mercancía para ali e a poñerlle os puestos. E despois había que estar A tarima, chamaban. A tarima, sí. Tarima. 3 tablas e 2 cabaletes que non é como agora.
Estou falando de a media, 45 anos. Pois chegabas, eu ainda tiña unhas terimas de ferro que había que armalas, ainda estaban por fallar. E despois gustábanos poñer, cando levabas unha pouquinha de cousa así fresca, sempre procurabas todas as semanas ir que se fora a buscar un encargo e tal, poñer así de ladinho, xoguiños de cama, unha cousa bonita que chamara a atención. E o meu caro te daba de conta mesmo xa algunha desaparecera dali ou así, sabes? Porque á feira non vai todo o mundo a comprar. As tarimas eran uns cabaletes feitos de tabla. E despois tiña unhas tablas todas para poñer, e despois poñíase uns cartóns para que non caíra para baixo. E entonces era así, todo metido un placo de toldo. Había unha tela que non era plástico, que agora hai plásticos e hai moito de outra maneira, pero aquela, e cando empezaban a filtrar agua, que chovía moito, que filtraban, despois había que traer as cousas para casa para secar, desde o porreño, porque despois non iba máis nada con o porreño, e así. Despois a cañiza, que fría era mi madre. A cañiza pouquinha, non, a cañiza creo que eu non fui a vender. Iba con mamá, eu acórdome que había unha señoriña que dicía: señora Sara, te poden traer unha taciña de caldo que esta miña filha está a me chamar a tadiña co frío que ten para te cantar o corpiño. E acórdome que unha vez tiña tanto frío que ela tapoume con roupa da que vendía encima do puesto. Mira que pequena era, pero acórdome diso, pasei moito frío. E debín collerlle a manía por esas cousas. E ali en Redondela tamén, bueno, vendíase moito. Eu pouquinho, cando fun eu parece que eu engañaba, non conocía o negocio, non de feirante nada, sabes? Se me arrepentía a venido porque fun a deixar quedar mal a mamá. A mamá é máis unha persona, unha que se chamaba Carme, aquela tiña a xente a cola a esperar para comprar e facían feiróns. Sí. A mellor feira que nós que tiñábamos era a de Redondela. A de Pentereas tamén. Pero a de Redondela traía os cartos chidos. Viñas, como me dicían a min ao chegar a casa. Enseñaba xudiaban comigo da casa, non? Enseñaba o xillo que che queremos mirar os cartos. E á tarde min a quererme mirar os cartos. Unha vez estaba enferma e mandou unha amiga a vender. Mandou unha amiga a vender, la máis vendía medio metro de lenzo, 7 pesetas, non se me olvidará jamás. Eu era unha chavala, despois, non sei, tiría 15 anos ou así, un traballiño, que eu le ven a poñer aqueles cosas todos, e nada, dixen mamá, aunque estea non vai máis a vender, eu non lle vou tampouco, porque mira que facer 7 pesetas co traballiño que eu le ven a poñer aqueles fardos, aqueles tarimas que había que poñer, os toldos por riba, por todos os sitios. Divertido, pasou un día que me foi, levaba 1000 pesetas solo no bolsillo, era un destas habilidosas que me andaba facendo así a rosca como se me conocera toda a vida, eu non conocía de nada, sabes? E viu con conto se que podía deixar 1000 pesetiñas. Aquel día non me estreñei, 1000 pesetiñas que xa me estreñei no momento que quería coller dali, non sei que foi, despois oín que era do peor. Pois non me estreñei porque me dicía mamá, mira miña filhinha, deixou unha cruz de caravaca, que era o que andaba sempre na faldiqueiriña de mamá, que ainda a teño aquí. E dicía, nunca vayas sin algo no bolsillo, senón é moi mala suerte que non te vas a... É que non me estrenén, ese día vender a miña estrimanta ali canto quixo. Eu non me estrenén, dixo, la madre que la parió, ainda me viu a joder aquí 1000 pesetas. Tiña unhas clientes buenísimas. Tiña xente que tamén lle deixaba mal de ver, pero pagábanme moi ben. Pouco me quedara, pouco me pude quedar por aí, pouca cousa. En Redondela, pouca cousa. Pero era, xa te digo, unha xente, a máis era boa xente. Era unha xente buenísima, vendíanlle ben. Despois, cando ela se deixou, porque tiña que deixalo, porque estaba papá enfermo, a miña abuela e todo, quería que eu fora para o sitio dela. Dixen eu, jamás, vostede nunca mirei que dixera, hoxe ganei tanto, porque sempre lle quedaban trampas, Así que lle quedaban afiado, e depois, po próximo día, iban e pagabanlle.
Sí, todo o mundo creo que pagaba. Mamá non dicía que houbera pufos. Non. Solo con un sueldo, eu comprendo que solo con sueldo non vai ben a cousa. O carro ten que traballar con 2 rodas. Porque se solo traballa con unha roda, a cousa vai a pouco. Eu, gracias a que traballábamos os dous sempre, pois fomos facendo algo. Levantaba todo para... Sí, pero elas iban, quedaban de ir e iban. Tiñan que chupar aquel frío, aquel aire, aquel... E mamá quería me deixar a min o couso, pero a mí non me gustou iso. Non me gustaba. Inda que era moi traballoso, porque si facía aire, chuvia, ti non podías marchar e acollerte. Tiñas que tapar toda a mercancía e tiñas que estar ali aguantando. Chegabas calado. Eu, unha vez, nun temporal, vindo no furgón, tanto me mollei que para arriba tiña un Niki ali no furgón e viña Niki e viñan bragas no furgón, o sea que tuve que cambiarme toda, estábamos e había que aguantar, porque se voaban os plásticos cos ferros, pois pode ir a alguén na cabeza, pode... Mamá estaba enganchada na feira, porque depois xa era maior, tuvera un infarto, e ainda iba ao Porriño. Levaba a papá e ainda iba ali, ese gusanito que tiña da feira. Cousa que non me meteu a min, non? De festa en festa, toda a vida, 45 anos. Pois eu retireime aos 70 anos, e teño 76, vou fazer a fin de ano 77. E pesoume por me retirar. Pesoume por retirarme, pero claro, o fillo, mamá, anda por aí, porque isto, porque tal... O marido tamén se estaba retirado, entón xa viña comigo, non? Bueno, pero hai que estar ao frío, hai que estar a chuvia, hai que estar ao sol e ao calor e o que veña. Igual que podes falar que eso é para... 1, 2, 3, ¡oh! Aí? Sí. Vale, perfecto. Agora que vamos para lá? Polo camiño, andando. Dalle a ver. Grava vídeo. Da cap a tonda lá para cá. Por aquí, Ángel, por aquí que a mañana pode mandar. É que se non me paso... Está. Onda, que me reventa as pernas. Acabaches ou non? Está.